Mi abuelo paterno, Francisco, era xastre e miña abuela Rosalía era modista. O día que se casaron, a súa luna de miel foi marchar co ser cada un para casa distinta, para cobrar 50 céntimos cada un. Miña abuela quedou viúda e seguiu cosendo hasta os 102 anos. Fotos do progreso de Lugo deron fe de ello. Os 103 anos finou e o bueno foi que nunca visitou un médico nin usou gafas. Tiveron dous fillos, varón e hembra. O fillo aprenderon a xastre que este era meu pai. Logo foi a Argentina e aos 5 anos volveu. Casou con asturiana e quedou na aldea de xastre e labrador. Facía os traxes polas festas e o tempo que lle sobraba traballaba no campo. Tiveron 7 fillos e eu era o único varón. Polo tanto, había que enseñarme o oficio para que non se perdera a tradición. Cando tiña 15 anos, puxéronme a picar solapas e cuellos. Así fun meténdome neste oficio, no que aos 20 anos xa sabía cortar e facer un traxe. Cando meu pai xa non lle axudaba a vista, deixou o oficio e tiven que seguir eu. Como vivía cerca de Meira, os días de feira iba a axudar como dependiente a un comercio. O seu dueño foi para min como un pai. Deixoume mostrarios de pañería para eu vender os traxes que logo tamén facía. Me deixaba telas en depósito para vender na aldea, onde tiña tenda de paquetería de esas cousas que se vendían na aldea. No ano 58 eu tiña 26 anos e xa me parecía que ganaba para sostener un fogar. E decidín casarme. A miña novia tamén era modista. E o día 21 do 11 do 58 casamos e marchamos de luna de miel a Coruña e a Ferrol. Dende alí xa viñamos vivir a Ribadeo. Alquilamos un piso donde puñamos taller e tiñamos varias chicas a coser. Facíamos a medida e de confección e os fines de semana eu iba a vender aos mercados do alrededor, de donde traía tamén varias encargas. No ano 69 comprei unha casa aquí no Viejo Pancho e arreglei o baixo. Como este era pouco local, a costura dábamosla para facer fora. E solo cortaba eu e a miña señora atendía a venta. No ano 71 fun a Barcelona a facer un curso de corte na Academia Rocosa, onde me deron o diploma. No ano 79 comprei un piso no edificio da Caixa de Galicia. No mismo ano traspasei a tienda das de Don Camilo nas 4 calles. Arreglei ben o local e abrín co nombre de Sastrería e Confeccións Teixeiro. Ali traballábamos e a miña señora e o meu fillo e máis eu. Eles atendían a venta e eu cortaba. A costura seguíamos dándola para fora. Ali vestín moitos homes, gordos, flacos, torcidos e de todas as conformacións. No ano 1997 jubileime e pasou o negocio ao nombre da miña señora, pero sin sastrería, co nombre de Teixeiro Modo Hombre, tal como sigue hoxe. Pasados 2 anos tamén se jubilou a miña señora e pasou o negocio a nombre do meu fillo, o cual sigue hoxe co mismo negocio. Agora de jubilado dedico-me a pasear, de vez en cando asesorar algo ao meu fillo e tamén a bailar, xa que me gusta moito o baile. Tamén paso moitas horas en internet, xa que no ano 2002 quedei viúdo e como vivo solo, emprego o tempo en internet e tamén comunicarme con as familias que teño no estrangeiro. E isto é todo o que deu a miña vida a parte dun fillo xa casado que á vez me deu 3 encantadoras netas que me queren moito e elas tamén. E así foi a miña vida dun xastre que nunca se arrepentiu de selo e que vestiu ben a moitos homens.